A mancomunidade do Salnés continua formando os seus participantes do Plan Integral de Emprego nas Novas Tecnoloxías. Unha das novidades desta formación é o curso de drones submarinos, unha tecnoloxía que será empregada en colaboración co sector do Mexillón para loitar contra o furtivismo. Se trata de, bueno, de un curso de manexo de drones, despois de formarlos bueno, pues, no sector eólico para poder traballar con manexo de drones no sector eólico. Hoxe estamos aquí vendo as prácticas de manexo de drones anfibios e subacuáticos que lles vai a permitir pois, incorporarse a facer unhas prácticas co sector do Mexillón para bueno, pues, loitar contra o furtivismo das bateas, vamos, para controlar as bateas e cuidar as bateas. Os 23 alumnos xa superaron a formación teórica e agora comenzaron coas prácticas para poder vixiar os fondos mariños da Ría de Arousa. Con esta actividade poder traballar inspeccionando os cascos dos barcos, tuberías subacuáticas e tamén en esta actividade que digo que van a empezar a facer prácticas xa e é co sector do Mexillón, pois cuidando as bateas. Para o sector do Mexillón é unha gran oportunidade para loitar contra o furtivismo e controlar a súa produción. Para nós é moi importante, é unha ferramenta creemos que é determinante para controlar o tema da vaga de roubos que hai, de desabotaxes que hai, que depende e que repercute tanto na produción dos nosos produtores. E tamén, como apuntaba antes, tamén felicitando os rapaces, consideramos como oportunidade única para tratar o tema do relevo xeracional, que tamén non solamente no sector da pesca en xeral, senón no sector do Mexillón, identificamos como un problema moi, moi importante. Os alumnos destacan a oportunidade de poder formarse nuns campos aos que non terían acceso de non ser polo plan de emprego da mancomunidade do Salnés. Sí, a min sempre me chamou, pero tampouco tuve a posibilidade, non? Eu vexo moi ben. Creo que che hoxe en día que é moi importante a polivalencia no traballo, pois creo que é moi bo. Os alumnos contan xa co título de manexo de drones. Estas prácticas permitiránlles especializarse no sector do mar e ampliar as súas posibilidades de inserción laboral.